Non todo o mundo pode dicir que estivo tantos anos no clube da súa cidade en unha traxectoria tan como foi a miña. O meu avó era luthier, facía acordeóns, a miña nai era acordeonista, comecei prontiño moi xove na música, pero de repente, cando fun adolescente, comecei eso, a coñecer a xente, a coñecer bandas moi de cerca, chamou a atención pois a batera e un día pois probei. Chego ao mundo visual porque pois sempre polas artes, porque inde que eu empecé a miña fixen a miña carreira técnica, eu realmente o que quería facer sempre quixen facer é belas artes, non? Polo tanto, eu creo que teño a mitade do meu cerebro é de artista, a outra mitade é científica. Foi complicado chegar a entenderme comigo mesma. Foi dende pequena, eu estaba na grada animando o Uni cando xogaba os partidos os sábados pola tarde. E uns anos máis tarde entrei na dinámica do primeiro equipo. E entón me decía, eso podes facer cando queiras, mellor faz algo técnico que che vai dar mellor para vivir, non? E meus pais con 4 fillas querían que as súas fillas se valeran por si mesmas sen depender de ninguén, non? A ver, era super xoven, estás na idade do pavo, aparte aí que gostas de todo en xeral, pero non sabes ben o que queres, e dixen, bueno, pois isto chama a atención, vou probar, e de repente dixen de tocar o acordeón, que iso foi aí un rollo que non lle gustou moito a miña nai. Todo rapaz ou rapaza que comeza a xogar un deporte sempre soña, non? E cando soñas, nunca pensas que pode ser verdade. Agora teño a absoluta certeza do complicado que é. Pero nada, pouco a pouco. Non é doado atopar mulleres en xeral en moitos aspectos, tanto na batería como en moitas cousas, non? Eu penso que o papel da muller no deporte non deixou de crecer dende fai moito tempo. A mellor hai que remontarse que a cantidade de anos que a muller saiu da casa, do fogar, non? A buscar, a traballar fora do fogar, é, vamos, relativamente curto, non curtísimo, con respecto a nosa existencia, non? Pola pouca dominación que temos en xeral no mundo, pero sí, sobre todo pois na batería, pois porque case sempre vemos temos o tópico de ver pois un home, non, tocando un instrumento que para moita xente pensa que para un xénero específico, non? Sempre que ti te dediques a labores, a tipos de traballo que están considerados, entre comillas, como femininos, pois supoño que hai menos problema que cando te dedicas a facer algo que sempre fixeron homes. Eu me teño sentado na batería e decirme moitísima xente, para ser unha muller tocas moi ben a batería. En número de licencias en deportes están o fútbol masculino, o baloncesto masculino e o baloncesto feminino. Como aparece a foto, non? Aí nun catálogo ves a un home, non? Hai un montón de rapazas que están cada tarde xogando nas súas pistas do seu pobo ou da súa cidade. Sobre todo cando comecei, que xa, o sea, que non había, polo menos en Ferrol non había ninguna muller tocando a batería, que eu sepa, máis ou menos daquela. As pioneiras tiveron moito mérito porque, igual que a muller na sociedade, fomos escalando murallas. Ángeles Alvariño naceu en Ferrol o 3 de outubro de 1916. Con 3 anos, xa lía e aprendeu solfeo e piano. Tras cursar os primeiros estudios na súa cidade natal, trasladas a Compostela en 1931, onde realiza o bacharelato universitario en Ciencia e Letras, estudios que remata cas disertacións Insectos Sociales e Las Mujeres en el Quijote. Tras iniciar a súa carreira en Ciencias Naturais na Universidade de Madrid, vese obrigada a voltar a Galicia polo estalido da Guerra Civil. Tempo que aproveita para mellorar o seu francés e iniciar a aprendizaxe do inglés. Finalmente, licénciase no ano 1941, completando a súa formación cun máster en Ciencias Naturais. Entre os anos 1941 e 1948, exerce como docente de Bioloxía, Zooloxía, Botánica e Xeoloxía en diferentes centros educativos de Ferrol.
En 1948 incorpórase como becaria ao Instituto Español de Oceanografía en Madrid. En 1951 doutórase en Psicología Experimental, Química Analítica e Ecología Vegetal. Tuve en sorte porque estiven sempre en Ferrol, o clube tamén axudou a que eu pudera disfrutar desta oportunidade. Pero a nivel trayectoria musical e carreira tiven que pirar para fora porque non tiven tampouco moitas axudas, o que en Ferrol e en xeral a nivel estatal tamén non vin que tampouco pudera atallar moitísimo a miña carreira aquí no país. Que está clarísimo, naqueles países en donde o cine non é unha actividade económica forte, donde o cine, bueno, se fan películas de moi baixo orzamento, bueno, pues un pouco entre camaradas, máis que, pois aí onde hai moitísimas mulleres liderando proxectos cinematográficos e producindo. Por exemplo, en cidades como Londres, cada vez se ven máis mulleres. De feito, cando cheguei flipei de que había bastante, moitísimas máis mulleres. Nos países en donde o cine é unha industria potente, poño por caso a primeira industria a nivel mundial é Estados Unidos, aí sabedes que non hai os grandes estudios, os grandes filmes, o sea, non hai mulleres ao frente. De feito, pirei para fora e cando vi un pouco de oportunidade de estudiar con outra xente, incluso aprender outro idioma, de ver que hai outros países que teñen outro tipo de axudas que te poden axudar un pouquinho máis a bueno, se te queres adicar o que estás buscando máis ou menos, pois vas probando e parece que tes un pouquinho máis de luz. Eu penso que a adaptación das estranxeiras é fabulosa. É verdade que ás veces as americanas teñen máis dificultades porque ali o baloncesto está moi profesionalizado, incluso na universidade. É verdade que non teñen salario, pero teñen máis condicións igual que os homes. E non hai mulleres ao frente, eu creo, porque dependen de uns orzamentos enormes que, como que emprestas escartos que son homes, eu creo que hai unha maior confianza se ese proxecto lidera un home. O sea, que foi un pouquinho por todo, non simplemente polo feito de ser unha muller. Pero bueno, tamén elixín a música, elixín un poquinho a dedicarme a isto e non é nada doado, sabes? Se queres estudiar, tens que moverte. É verdade que a maioría da xente, aínda que adiquen o 100% da súa vida casi ao baloncesto e traballen o mesmo que os homes que se dedican ao baloncesto profesional exclusivamente, sí que é verdade que a maioría ten uns estudios, están tratando de comezar as carreiras, os ciclos, de diferentes cousas, non? Algúnas tamén traballamos. A nivel transitoria musical, tampouco me puiden dedicar moitísimo aquí realmente á música. Intentei estudar, pero bueno, sempre tiven que traballar dende moi pequena. Que pasa? Que eso é necesario. Por que? Porque as condicións económicas dos contratos dunha xogadora profesional, excepto as das xogadoras que máis destacan, non son as que son no baloncesto masculino. Sempre o farai, se teño que traballar noutras cousas para intentar mellorar na miña carreira. E a mí me gustaban facer algunhas cousas que a mellor non producirían cartos, incluso é probable que saíran en negativo, pero que creía que merecía a pena facelas, non? E entón por eso decidín dar o paso e montar a miña propia productora. O mensaxe final, eu penso que é que sería moi bon que ao final o baloncesto tivera tal profesionalización que permitise que as xogadoras profesionais pudieran vivir exclusivamente do baloncesto. Unha beca do British Council nos anos 1953 e 1954 permite a Ángeles Alvariño realizar investigación sobre zooplancton no laboratorio de Plymouth, Inglaterra, e ao mesmo tempo convértese na primeira muller a bordo dun barco británico de investigación en calidade de científica. Participa en diversas expedicións científicas a bordo de buques oceanográficos de Inglaterra, Estados Unidos, España e México.
En 1956 recibe unha subvención da Comisión Fulbright para continuar coas súas investigacións sobre zooplancton no Instituto Oceanográfico Butts Hall de Massachusetts. Investigacións que realiza baixo a tutela de Mary Sears, presidenta do primeiro Congreso Oceanográfico de Estados Unidos, quen a recomenda para ocupar un posto na institución Scripps de Oceanografía de California. En 1970, incorpórase como bióloga investigadora no Centro Científico das Pescas do Suroeste, cargo que ocupou até a súa xubilación no ano 1987. Como a profesional incansable que foi, continúa publicando os resultados das súas investigacións tras a súa xubilación ata o ano 1993. O mundo do audiovisual, sobre todo da producción cinematográfica, ten un componente absolutamente imprescindible que é o diñeiro. Penso que no baloncesto, en todo, a muller temos que facer non o doble nin o triple, senón moito máis que un home para ter o mesmo respaldo. Por desgracia, aínda continuamos vendo o xénero non das cousas, e poñendo as etiquetas. Non é comparar, que sempre estamos coa comparativa cos homes, é simplemente tratar de igual a igual. Entón, no momento en que ti tes que ir a solicitar cartos porque ou é rico de familia, que non é o meu caso, ou necesitas traballar con bancos ou entidades que te financien, non? Pois é moitísimo máis complicado. Non é que tivera menos apoio cun home ou non, pero sí que é verdade que casi sempre é como se tiveras que demostrar sempre un pouquiño máis. Se estamos na primeira categoría, temos que tener os mesmos apoios ou polo menos do público e tamén do privado, intentar potenciar dende esa financiación o deporte, porque estáse demostrando que incluso con menos apoios estamos dando unos resultados extraordinarios. Nos principios, quizáis, sí que daquela con, bueno, con unha mentalidade moitísimo máis chunga da que temos agora, menos mal, ahora seguimos cambiando un poquinho máis, sí que sentime por momentos bastante, sí, como un poquinho máis inferior. E na producción a mí me pasaba, non? Me pasa tamén que sei que lles costa máis traballo e que xa cando tes unha idade e moitas películas producidas, entón empezan a confiar en ti. Pero costa moito ese inicio. O que falta é o impulso económico e sobre todo da visibilidade dos medios para que se vexe recompensado todo ese esforzo que entrenamos o mesmo cos homes, traballamos as mesmas horas, dedicámonos ao mesmo. Penso que non é compararse, non é un trato de igual a igual, que penso que é o que o merecemos. O que sí temos que decir que está variando, por exemplo, son os xurados dos festivais. Nos o que facemos é poñernos en contacto con todos os festivais cando se publican os xurados e vemos que non son paritarios, e lle recordamos que deberían ser paritarios precisamente para que as películas feitas por mulleres teñan outra visibilidade. E eso sí que se foi conseguindo. As mentalidades están un poquinho máis cambiadas, pero bueno, están cambiadas para quen quera cambiarlas. É latente que a diferencia en presuposto é abismal, en repercusión mediática é abismal. Nos conseguimos que se puxeran puntos, non? Por películas dirixidas ou con xefaturas a cargo de fotografía, de soñido, do que seña, mulleres ao frente das xefaturas dos equipos e hai puntos. O que descubrimos é que se minte, o seña, a OICA, e se sabe con certeza de que aparecen nos créditos nomes de mulleres que non fixeron ese labor solo para conseguir esos puntos. E que temos que seguir traballando nesto para que a xente de verdade non pense que o baloncesto femenino non merece o mesmo trato que o masculino, non? E Suecia, como sabedes, é o único país que conseguiu de verdade a igualdade. Pois sí que é verdade, é que tapar os ollos é que dá igual, non? Quen seixa a persoa que este aí. A única maneira é os cartos que reparta un ministerio teñen que ser
igualitarios. Eso é o feminismo. O feminismo é, non é quedar por encima do, do home, é estar a igualdade, o sea, conseguir a igualdade. E que non, non teñamos que poñer os xéneros dunha maneira ou de outra, sabes? E por favor, que fagan os baños unisex. Ángeles Alvariño foi recoñecida como precursora da investigación oceanográfica española e destacada científica internacional. E desde o ano 1976 recibiu numerosos nomeamentos en universidades e institucións académicas. Durante a súa carreira, Ángeles Alvariño chegou a descubrir 22 especies novas de organismos mariños, dos que dous exemplares planctónicos levan o seu apelido. No ano 1993 foi distinguida coa Medalla de Prata de Galicia e en febreiro do ano 2012 foi votado co seu nome un buque oceanográfico propiedade do Instituto Español de Oceanografía. Ángeles Alvariño faleceu o 29 de maio de 2005 en San Diego, California. Van a acompañarnos en nuestra nueva aventura. Pues mira, yo tengo que decir que no me marco objetivos en la vida. Yo soy tremendamente apasionada. Y si una cosa me gusta, me tiro de cabeza sin pensar nada más. Pero toda la miña vida igual. Reto, pues... sigue sendo como esti e xa está. E que te queran como esti e que te acepten como eres e xa está. Eso para min é o gran reto. E intentaremos seguir coa filosofía de sempre, intentando disfrutar do baloncesto, que é o principal objetivo deste clube, intentando trasladar valores aos nenos e ás familias que veñen todos os fines de semana a animarnos. Que estou dando aulas en Coruña, que estou moi novo, levo moi pouco tempo, fíxome moita ilusión nunha escola de música que estou dando a nenos. Eu son moi consciente de que os premios son un pouco unha lotería. Eu penso que a tope nunca se chega, sempre que chegas ao techo podes rompelo. Se ti mesmo loita polos teus dereitos, loita por como ti eres. E despois tamén ten en conta que este mundo no que eu me movo é un mundo indie, eh? O sea, son coñecida nese mundo relativamente, non? Pero non pensábamos que dende o concello pensarían en nós para dar a apertura das festas e no meu ser que tampouco pensarían en min as miñas compañeiras nin o club para representar o equipo, non? Como ferrolana de toda a vida, que levan Ferrol 25 anos, pois foi todo un orgullo. Supoño que todo este tipo de homenaxes a moita xente lle fai cando morre, non? Despois de finado. E eu tiven a sorte de que a miña cidade mo fai en vida e ademais con ese calor. Ver este pabellón cheo de xente, abarrotados, todo o mundo animando, un montón de xareiros. Bueno, ni me considero mestra nin nada, o que pasa que, bueno, levo tempo tocando e hai cousiñas que, bueno, que sí que podo quizáis aportar ou podo axudar se alguén me pregunta. Tratando de transmitir, equiparar os valores do noso equipo, non? De superación, de humildade, de traballo, co que a cidade. Cando unha producción está xa empezando a camiñar e a recoller os seus premios, eu estou levantando a seguinte, absolutamente metida de cheo nas seguintes, que teño sempre máis de unha, porque sempre hai alguna que cae, non? E que, polo tanto, tens que ter dúas ou tres intentando levantar o financiamento. Dame igual se es un home ou unha muller, o que me interesa é estar a gusto, que se conecte musicalmente e personalmente. O mensaxe que tratamos de transmitir é optimismo, non? Que ás veces con pouco, con unión e que coa esencia da xente que somos os que facemos Ferrol, pois podemos potenciar o crecemento da cidade. No meu caso é música, e xa está, e o que fago é porque me sai de aquí, e intento transmitilo. E eu estou todo o día metida ou nun avión ou nun tal, dormindo 5 horas diarias máximo. Ojalá, pois, a muller, por suposto, este cada vez, cada día máis, pois, máis igualada no mundo, non?